Cumplir a maioría de idade sempre é un reto en todos os sentidos da vida, así que neste é un máis. A ver como vai todo. Personalmente é un desafío importante. O crecemento que tivo o festival foi moi grande porque pasamos dun festival moi pequeniño, dunha escola, casi un festival de Nadal, a un festival internacional con 4 días de actividades. É un salto importante. Con un compromiso, é dicir, pois que nos volvemos nestes 3 días que estamos xuntos, unha familia, e que conseguimos que todos nos comprometamos a que isto saia adiante, e gracias a todos que isto pois chega tan alto como está chegando nesta edición. Unha vida, realmente unha vida, levamos aquí toda a vida e ao final é unha familia. Un grupo de amigos, a familia que escolles. Unha chea que somos tantos que non sabemos. Xente do grupo, externa, o sea... Sí, solo con xente do grupo, xa estamos involucrados, pues, bastante xente, igual cerca de 30 persoas, sí, para contar todo isto. Se non fora así, será complicado facer cosas como esta. É vida e familia, basicamente, é a familia que escolles. A convivencia que existe, que non se ve na gala, que non se ve fora, senón que se ve de portas para dentro, e a aprendizaxe que se extrai de aí. E por outro lado, a implicación dos mozos e mozas e da xente da asociación que fan oco anual na súa axenda para implicarse nesta iniciativa. Se non huberamos vido a Rebolín non nos coñecíamos. Non. Eu quería velo, ven bailar Carmiña, máis trai o neno. Vai pasar que van descubrir outra forma de entender e de ver a nosa tradición, a orixe do galego, pero tratamos de que sexa sempre un poquinho moderno para chegar tamén a esas novas xeracións e poder volver outra vez a revivir os rural. Arredacheste de men por amar unha veleta, foi como aquel que trocou pano fino por baeta. Parece así un festival intercultural, pois do mellorciño que hai quizás por aquí por Galicia. Axuda a que veña moita xente e que se conozca Ramirás. Esperamos ver moita xente de moitos sitios e conocer novas culturas. Canto no xo hai no mundo, na túa cara se xunta, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Arredacheste de men por amar unha veleta, foi como aquel que trocou pano fino por baeta, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Viva nosa compañía, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la